Nese mesmo muro, preto da corte da adega, vivía unha paroleira familia de ratiños de campo. Aí están os ratiños, ves? Cantos eran? 5. Pero os granxeiros xa marcharan e deixaran a corte abandonada e a adega baleira. E cando o inverno xa chegaba, os ratiños, que fan os ratiños cando chega o inverno? Comezan a xuntar millo, e noces, e trigo, e palla, e traballaban todos moito, como traballades vos todo o ano. Traballaban moito, menos un. Había un que non traballaba. Este. Frederick. Védelo. Ese non traballaba nada. E entón os outros enfadaron, se foron un dele e dixeronlle: Ei, Frederick, e ti por que non traballas? Como lle dixeron? Ei, Frederick, e ti por que non traballas? A ver, como lle dixeron? Frederick, e ti por que non traballas? E el respondeu: Oh, como? Eu traballo. Ai, sí, é que vas? Apaño rayos de sol para os días fríos de inverno. Pues moi bien. E cando vían a Frederick que estaba ali sentado, ollando para os prados, dicíalle: Que? Que lle dicía? Que? E agora que, Frederick? E el respondía: Ai, estou recollendo cores para os días grises de inverno. E un día viron a Frederick que parecía que estaba ali. Como estaba? Estaba dormido. Valentina, a ver. Entonces dixeronlle: Que, Frederick? Xa estás outra vez soñando? E eu dixo: Non estou soñando. Sabedes que estou facendo? Estou xuntando moitas palabras, porque o inverno é moi longo e podemos quedar sen historias que contar. E por eso estou apañando palabras. Ai, pois bueno. E chegaron os días de inverno e cando caeu a primeira nevarada, que fixeron os ratiños? Metéronse no seu refuxio, no seu acocho entre as pedras, para que non lles collera o frío, verdad? Foron para a súa casiña. E ao principio estaban felices porque era como unha festa. Tenían comida, toda a comida que colleran no verano tiñan agora no inverno. E tiñan de todo. Pero empezaron a comer, e estaban moi felices. Porque sabedes que contan os ratos cando están felices? Historias de gatos pardos e de raposas estúpidos. Ai, pero comeron tanto que chegou un día que quedaron case sen comida. Que empezaron a festa e non estaban tan contentos. Xa non tiñan boca en pan. E dixeron: E agora que facemos? Vai frío, non temos ganas de falar. Que facemos? Entón lembraron o que Frederick lles dixera sobre que? De que lles falara Frederick? Dos rayos de sol, que máis? Palabras. Moi ben, das palabras e das cores. Perfecto, que tentos estades, ben genial. Entonces foron da Frederick todos a preguntarlle, non? Foron alá e dixenlle: Que? Que hai de canto recolliches, Frederick? Onde están esas cousas que recolliches? Entonces Frederick dixolles: Pechade os ollos. Pechade os ollos. E de repente, ahora abrimos. Vamos andar agora mesmo. Maxia, os rayos de sol. Xun. E mentres Frederick falaba do sol, os 4 ratiños foron sentindo a súa calor. Sería maxia. Sería a voz de Frederick. E que hai das cores, Frederick? Preguntaron. Ai, pechade de volta os ollos, dixo Frederick. E cando lles falou das azuis pervincas, das papoulas vermellas, nos trigais amarelos e dos 21 matices das follas das árboles cando chega a primavera que se ponen luz verdes moi bonitos, viron tan claramente esas cores como se as tivesen pintadas dentro das súas propias cabezas. Ahora tiñen as cores dentro da cabeza. E as palabras, Frederick? Frederick aclarou a voz. E como se falase subido desde un estrado, dixo:
quen espalla falerpas, quen derrete a neve, quen estraga o tempo e quen non fai alegre, quen fai na primavera gromar no trevo, quen apaga o día, quen acende a lúa no firmamento. Ai, eu sei, no. Dedos, 4 dedos. 4 ratiños campeiros como a ti e como a min. A ver se dedos. 4 ratiños campeiros como a ti e como a min. 4 ratiños campeiros como a ti e como a min. Un é primavera, que trae moitos perfumes. Logo ven rato verán, que nos abraza con lume. Logo ven rato outono, con noces e trigo. E o último é rato inverno, que ten os peiños moi fríos. Porque no inverno vai moito frío. Entón dixeron outra vez cos dedos: 4 estacións, que sorte temos, ninguna máis, ninguna menos. Cando Freddy lo rematou, todos aplaudiron forte, moi forte. Pero, Freddy, ti és poeta. E Freddy puxose así un pouquiño colorado. Entón, fixo unha reverencia e dixo tímidamente: xa o sei. Era poeta. E colorín colorado, este conto está rematado.